Lugo volcouse ca campaña de doazón de sangue promovida por Deputación e Breogán. Sí, por la mañana bastante gente y ahora pues va bien. Numerosas persoas pasaron ao longo do día por esta unidade móvil da Axencia de Doazón de órganos e sangue para doar. Entre eles, e predicando co exemplo deputados provinciais e o presidente dos Celestes. A través destes xestos nos que nos dedicamos á política, pois eu creo que temos que dar exemplo tamén día a día de facer actuacións e cuestións que sean importantes e que servamos de exemplo para os demais, ¿no? Si somos capaces de transmitir a través del Brogan estos pequeños detalles y estas pequeñas cosas, pues para nosotros ya tiene todo sentido el contrato de patrocinio con la Diputación. Porque cun xesto sinxelo coma este, no que se recollen uns 450 mililitros de sangre por doante, podes axudar ata 3 persoas. Cada donación se separa, se fracciona en el laboratorio y se obtienen glóbulos rojos, plasma y plaquetas. Para que se fagan unha idea, para cubrir as necesidades sanitarias en Galicia son precisas Unas 500 diarias. unha acción social que a través do deporte promove valores. Fomentamos, ademais, non só a actividade deportiva e todo o que iso conleva a nivel solidaridade, valores, sino que ademais tamén promovemos os valores con campañas sociales. E que o pasado ano rexistrou unha participación dun centenar de cidadáns, deles 9 doaron por primeira vez. Tivo moitísimo éxito. E creo que o que se busca precisamente con este contrato de patrocinio é a transversalidade. Ademais de regalar solidariedade, os que pasaron por aquí leváronse de sorpresa entradas gratis para asistir este sábado no Pazo dos Deportes o primeiro partido en casa do Breogán na CB. Aparte de donar, baloncesto. Bárbaro, ideal. A unidade móvil, ademais de estar en varios puntos da capital, pasou por concellos como Valeira e Castroverde.